lobo xa non se comporta como antes e os datos avalan esa sensación. O ano pasado foi o segundo peor ano en número de ataques rexistrados en Galicia e o seu temperamento cambia, con máis ferocidade e máis ataques ao gando, sobre todo ás crías. É a impotencia, o sea, o lobo está nos matando un potro por semana, o ganado ao nacer e crialo no sitio sempre se conserva millor, pero ahora mesmo xa non sabemos que facer. Pero por se non fose pouco o dano feito aos gandeiros, agora o lobo perde o medo a andar entre as casas. Aquí se ha producido un ataque donde han muerto 4 animales, pero lo que más llama la atención es la proximidad a la vivienda. Unha das novas ameazas é a adaptación dos exemplares novos, dos cachorros que nacen preto do humano. Xa están familiarizados con a zona, entonces iso sí vai ser un problema. Lobos que se moven sen medo preto das vivendas, que baixan as aldeas e que percorren pistas e camiños intimidando a uns veciños que cancelan o seu paseo diario. A xente xa non o está facendo porque ten medo. Se os lobos evitaban antes calquera contacto humano, agora elles igual deixarse ver. A Francisco, a fera, matoulle máis dunha dúcia de ovellas en Larouco. Incluso no medio do pueblo, aí, xusto no medio, pois como a 10 metros dunha casa, porque viña por un perriño que había pequeniño ali. A convivencia do lobo co ser humano está cambiando. O depredador non está só no monte e é máis feroz. E se o lobo perdeu o medo, son as persoas as que deberían empezar a telo. Bueno, pois esta é a situación do lobo, eses cambios no comportamento do animal, dos que alertan os gandeiros, e unhas cifras que nos seguen estremecendo de ataques, Bernardo. Sí, a presión do lobo sobre o gando, pois, repártese máis entre especies, pero con máis impacto en cada ataque. O ano pasado, os ataques do lobo afectaron a 3.112 animais, segundo os datos da Xunta. É unha cifra lixeiramente inferior á de 2024, pero que confirma que por segundo ano consecutivo supéranse os 3.000 animais atacados. Para poñelo en contexto, imos atrás no tempo. En 2011-2012 falábase de alrededor de 1.400 reses o ano. É dicir, en pouco máis dunha década os ataques prácticamente duplicáronse. Pero hai outro dato. En 2025 houbo menos avisos de ataque, uns 1.900 avisos, pero cada ataque foi máis intenso. De media, cada aviso afectou a máis animais que antes. Son menos ataques, pero cando se producen fan moito máis dano. E a que gando ataca máis o lobo? Pois as máis afectadas seguen sendo as ovellas, con algo máis do 40% do total, pero o dato novo é o peso crecente do vacún, con máis de 1.000 vacas atacadas, e tamén dos cabalos, que xa representan case 2 de cada 10 casos. Se miramos este mapa, destacan entre as zonas máis afectadas concellos como Muras, Abadín ou Ortigueira, na provincia da Coruña, ou a Estrada, na provincia de Pontevedra, cun impacto especialmente forte en cabalos e en vacas. E precisamente en Ortigueira estamos hoxe, cun gandeiro que coñece o que é o ataque do lobo e que alerta da preocupación pola supervivencia do cabalo pura raza galego, do noso cabalo, Óscar. Correcto, Bernardo, e aquí ten de feito cabalo e vacas, e as dúas en perigo de extinción, e estaba xusto comentándome isto agora Miguel. Miguel, vos tivestedes aí pouco, a semana pasada, un ataque tamén voraz. Sí, é un ataque aquí ao lado deste ganado de un becerro e non quedou prácticamente nada, os huesos para saber que fora devorado. Entonces, é un pouco desanimante, e cos cabalos pasa igual. Este ano non nos tocou, pero o ano pasado sí que, e, bueno, é unha tónica por todo Galicia. De feito, esta raza do cabalo galego está baixo mínimos porque non se dá criado nada. Sabedes que é unha presa moi fácil, porque os cabalos o que fan é botar a correr en cuanto o ven, e os potros non dan corrido o suficiente e os colle moi fácil. Pero, bueno, no ganado está entrando tamén, aproveitase das estampidas que crea para ir ao máis débil sempre. Feito por ese ataque que tivemos aí a semana pasada, hai unha nai que temos aquí cun dos seus becerros que está moi lonxe, moito máis lonxe do resto do gando, precisamente polo medo que ten, xa cando alguén se achega ten medo. Sí, claro, o ganado lle queda un pouco o estrés metido na cabeza porque é lógico, e además non se pode, digamos, demostrar, para iso había que ter todo grabado, pero bueno, o lobo dá unha volta, aínda que non sempre logra cazar e comer, pero sí que anda no medio do ganado, e iso lle crea un estrés moi grande.
Ademais de que esas batidas que fan para cazar moitas veces dicíamos non que atacan os poldros, pero non só os poldros, e ti víchelo tamén, non? Como atacaban eses vídeos nos que vías como atacaban as nais. Sí, no, a ver, ahora mismo a través da Asociación de Criadores nos están facendo chegar algúns vídeos nas cámaras de trampeo e de tal, están matando animales adultos, están matando madres con 4 ou 5 anos, animales que están en bon estado de carnes e tal, porque claro, hai manadas grandes, 6, 7 lobos e son capaces de tumbar un animal adulto, e entón xa non é só o que coman os podros, é que xa se comen as nais tamén, entón isto se nos vai un pouco das mans, aumenta moita población e non é sostible, non é sostible. Non é sostible esta situación que están vivindo por aquí, xa vedes, vacas en perigo de extinción, os cabalos en perigo de extinción e temos que seguir loitando para manter as nosas razas.